O presidente da Deputación critica a falta de credibilidade do alcalde de Ourense e carga contra a súa xestión do concello. Perden subvencións concedidas por o Estado, nós non perdemos ninguna, ganámolas todas, pois débese ás empresas, non lle debemos nada, aparte de ter concesións públicas caducadas, e iso o que provoca, sin duda ninguna, é unha falta de credibilidade na xestión, por lo menos económica, non? E iso é o que podo decir, así que a min, desde logo, non me parece oportuno nin bo para o noso Concello de Ourense, o Concello de Ourense, ou ese Concello que aglutina un de cada tres ourensáns, efectivamente, esta xestión económica que carece de rumbo, de planificación, de rigor e de responsabilidade. Luís Menor lembralle a Jácome que como alcalde de Ourense ten que amosar un comportamento exemplar. Todas estas noticias que vamos sabendo, e sobre todo, quizás incluso as dinámicas, porque aquí sabemos que, por exemplo, nós, se o teu soldo é X, aparece publicado, sabes, cando aprobas os orzamentos xa sabes o que vai a cobrar o presidente, o que van a cobrar os que teñen dedicación, e xa sabes, e depois cando faz a declaración aparece eso, non hai outra historia, non hai máis que tú se aparecen que se tes ingresos os públicos, que se además tes ingresos particulares, que se despois nunhas declaracións aparecen uns bienes, noutra declaración aparecen outros. Evidentemente, eu iso creo que é moi delicado. E creo que é moi delicado porque, efectivamente, unha das cuestións que temos que facer dende os servidores públicos, obviamente, temos que ser exemplares, ou tratar de ser exemplares, por o menos. E non contribuir máis á desafección, á profunda desafección que a xente ten na política, e máis concretamente no Concello de Ourense. Se un fai unha encuesta, o grado de indecisos, o grado de persoas que non manifestan o seu voto no Concello de Ourense é moi superior ao que pasa na provincia e bastante superior ao que pasa en Galicia.